traballadoras da conserva neste convenio imos ter garantizado o poder adquisitivo porque se recupera a cláusula da revisión salarial do IPC real de cada ano do convenio. Vou cobrar por atrasos casi 1000 euros e vaime subir a nómina no 2022 sobre 84 euros por ser auxiliar. Seguimos incrementar as horas de médico de 16 a 20 para familiares a cargo e nenos e edad pediátrica. O cuarto turno é de carácter voluntario e sería para as novas contratacións, para facer xente de empresa e eliminar as ETTs dos centros de traballo. As conserveiras fixemos un gran esforzo e un gran traballo nesta loita e que este preacordo é conseguido gracias a todas nós. E por iso temos que estar orgullosos deste convenio, gracias a nosa loita na rúa. É o mellor convenio colectivo da conserva da historia e non entendemos como hai outros sindicatos que están facendo contra campaña contra sí mesmos, incluso con propostas que se recollen neste preacordo e que eles mesmos defenden e agora están autosaboteándose a sí mesmos. E ninguén que me ambicione, nin que me permita ser. O convenio colectivo da conserva é o mellor convenio que se asinou na negociación colectiva do sector. No Estado español se están asinando convenio no ano 21 con un incremento de 1,5% e na conserva se acaba de asinar o preacordo con un 6,5%. Garante poder adquisitivo, crea emprego, mellora as licencias das traballadoras e traballadoras do sector e é un convenio que desde logo dende a CIGA vamos a facer bandeira dele. É o único convenio colectivo que no seu marco de negociación incluye medidas para reducir de xeito paulatino e progresivo a fenda salarial existente entre os distintos grupos de categorías profesionais, aposta polo emprego, pola creación de emprego, co establecemento da cuarto turno ou quenda de fin de semana, ao tempo que ese establecemento desa quenda tamén a mellor garantía de que as actuais persoas traballadoras na empresa non van a ver modificada a súa distribución da xornada laboral, que é, en definitiva, o que pretendía a patronal cando iniciamos a negociación deste convenio colectivo. Síntome orgullosísima da conserva das traballadoras, da xente luchadora de toda a vida, das nais, das abuelas, das bisabuelas, que nos enseñaron que, polo menos aquí na Galicia, se non fora por nós, nunca tendríamos nada.